Au. Onde estou? Bos días, no gallán. Ei! Xa cren que nunca te ias espertar. Levo que precises, non me fagas mal. Un cepo? Por que hai ter un cepo? Que ocorrería? Por favor, non. Que pavero, caícheme ben. Chámome Mate. Mate? Sí, igual que tomate, pero sen o to. Como te chamas? Non sabes o meu nome? Deixa que pense. Ti tamén te chamas Mate? Que? Escoita, preciso chegar a California a fume de carozo. Onde estamos? Non o sabes? Porcas, estás en Radiador Springs, a vila máis fermosa do condado de Carburador. Estamos che ben, genial. Se isto semella genial, agarda cando vexas o resto da vila. Sabes? Coido que me encantaría coñecelo todo. Se consegues abrir a gaiola e quitarme o cepo, daremos unha voltiña e coñecerei a túa vila. Ei, porcas! Por Mate! suposto... Que che dixen de falar co malfeitor? Que non o faga? Pois pecha o capó dunha vez e leva este perigo público ao xulgado. Logo falamos, Mate. Tamén se chama Mate, que pavero. Gonna